e agradecerle tamén as persoas que non poden ocupar este salón porque non hai sitio para todos, pero que nos acompañan desde a praza onde está instalada unha pantalla para poder asistir ao acto, onde despois haberá un acto cívico complementario desta sesión plenaria extraordinaria da Academia, que é o que nos reúne aquí. Esta é unha sesión plenaria da Real Academia Galega de carácter extraordinario dedicado á persoa que este ano vai nomeado o Día das Letras Galegas, Carlos Casares. Por tanto, para iniciar o noso acto, ten a palabra o secretario da Real Academia Galega, o excelentísimo señor don Enrique Monteagudo, que dá lectura á certificación do acordo plenario no que se determinou que o Día das Letras Galegas deste ano 2017 estaría dedicado a Carlos Casares. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día. Enrique Monteagudo, secretario da Real Academia Galega, certifica que en sesión ordinaria celebrada polo pleno desta corporación o día 9 de xullo do ano 2016 se adoptou o acordo de dedicar o Día das Letras Galegas do ano 2017 a Carlos Casares Mourinho e para que así conste, expido a presente certificación na cidade da Coruña o día 17 de maio de 2017. Ben, pois o acto, como xa moitos coñecen, porque non é a primeira vez seguramente que asistiron a un acto destas características, unha sesión plenaria extraordinaria destas características da Real Academia Galega, o acto consiste na intervención de 3 académicos, de unha académica e 2 académicos que glosarán desde distintos aspectos a figura de Carlos Casares. En primeiro lugar, ten a palabra a nosa compañeira de corporación, Fina Casaldara. Excelentísimo señor presidente da Real Academia Galega, excelentísimo señor presidente da Xunta de Galicia, presidente do Parlamento, autoridades, compañeiros, compañeiras, señoras e señores, bo día. Escoitan vostedes. Tiña que ser aquí, na capital da Limia, onde hoxe batese con forza o recordo de Carlos Casares Mourinho. Era de xustiza. Aquí, os latexos da súa memoria son campás de celebración que repitan a semana en todos os recunchos do país. Beiro, Saucedo, Lama, Xinzo, son espazos tatuados na súa epiderme con tinta permanente e que, como escritor de alma ao aire, fai agromar a cotío na súa obra. Lembran vostedes, os limiaos tampouco non esquecen, malia a lenda de desmemoria que rodea as augas do río. O Limia leva conta do momento en que o neno Carlos estivo a piques de morrer afogado e de cando el mesmo salvou a seu irmán Xavier en circunstancias semellantes. Ainda hoxe o contaban na radio. Aquí, no corazón da Limia, onde chegou dende o seu Ourense natal con apenas 4 anos, despregou as súas as de neno curioso para abrir as portas ao mundo das emocións e do coñecemento. Figúraseme velo agaremado por ese sol do verán que tanto lle pracía, collido da man de seu pai mestre Xinzo, mostrándole todo o que aprendera nos xogos cos outros rapaces da aldea. Pai, a que non sabes como se chama esa árbore? E aquel paxar? Ou escoitando con ollos redondos de atenta noitebra nas noitiñas de invernía, lume morno en luz escasa, algunha daquelas historias de guerra e de guerrillas que tanto conturbaban e habían de influir na súa obra futura. Vexo, colocando nun andel do pequeno moble, construído por el mesmo, un dos libriños que viñan cos paquetes de azafrán que lle regalaban na tenda de ultramarinos de José Ramón. Ou preguntando no quiosco pola última publicación de Suchai, el pequeño limpiabotas. Chegou el hombre de la cicatriz, mentres fai impinar na palma da súa man a peseta e os 25 céntimos que custaba cada exemplar. De seguido, o neno lector, acompañado de Suchai, a Londra Pantera, viaxaba ata o sur de Italia xusto despois do desembarco dos aliados para, impresionado, camiñar polo medio das tropas comandadas polo general Eisenhower. Entre os escombros das casas derruídas, rodeado de tanto perigo, pode imaginar un neno. A esta lembranza, conmovido,
dedícalle un artigo que recolle o momento en que recibe uns exemplares da devandita publicación. Abrín o primeiro e foi como se de pronto lembrase todo, tanto o episodio en sí como o lugar onde o lín. Non me fixo falta máis para pasar un día completamente feliz. Imagino coas mans gozosamente esfoladas de tanto raspar pedriñas e amasar barro para construir en Xavier e Maisel unha vilenteira en miniatura. Mesmo figúraseme velo, despois da sesión de cine dunha tarde de domingo, no mesmísimo cuarto de proxección, recollendo do chan os recortes de cinta de nitrato de celulosa que cargaría logo nunha caixiña cal prezado tesouro. No ecosistema de Xinzo asistiu á primeira escola do fantástico. Aquí enraizou no cerne das esencias galegas e experimentou o feito prodixioso de comprobar que as pequenas cousas poden dar paso a grandes emocións e que estas permanecen habitándonos de por vida. Cando trataba de compoñer o texto que agora lles leo, o primeiro que me veu á cabeza, como a un instantáneo lóstrego, foi a columna en branco que no xornal onde escribía a diario deixado o 10 de marzo de 2002. Aquel domingo, ninguén ocupou a atalaya dende a que, sen renunciar ao rigor intelectual, se apegaba a nosa pel para se comunicar co mundo, cos mineiros e cos ministros, cos que militaban na lingua e con quen se achegaba por primeira vez. Nunca antes nin despois un anaco de xornal aparentemente valeiro dixo tanto. Ali detivémonos xentes de diferente ideoloxía e condición para, no silencio sonoro daquel papel branco, lermos todo o que Carlos Casares fora deitando en nós ao longo da súa fructífera, aunque curta trayectoria profesional e vital. Foi como un sedimento fondo e máxico nunha poza inmensa, na que xerminaba a sombra triste dun exilio inverosímil que perdía os límites para ser mar. Si l'on écoute le silence sonoro, cantou o poeta Francis Biel Virgen. E por aquel espacio, por aquel silencio do xornal, como a cartas de amizade que nos ponían ao día, comezaron a desfilar as súas viaxes, os personaxes que coñeceu a xente Salín, o Gato Samuel, os trens eléctricos, a Harley Davidson, ramalladas de soños, descubrimentos, preocupacións, alegrías, todo con sabia e admirable capacidade do columnista, de memoria prodixiosa, quizáis tocado por a musa Clio, que consegue o equilibrio entre autenticidade e seducción para trazar a maravilla. Mais non foron tan só os artigos de Amache os que deron en superpoñerse naquel papel aparentemente mudo que nos recollía. De maneira inesperada, fórase antes o home que o escritor. E ali, como a un poliedro de mil caras, ademais do escritor coubo o amigo mozo xornalista que argallou el averno imitando a man as columnas dos periódicos impresos, o coleccionista, o cinéfilo, o futbolista, o viaxeiro, o profesor, o políglota, o político que participou en botar a andar a lei de normalización lingüística, o ensayista, o biógrafo, o editor, o conferenciante, o conversador capaz de engaiolar os máis variados públicos. Nos encontros da Casona de Berines puiden comprobar a pegada de sabedoría e simpatía que deixou o seu persoal lingú de comunicador universal. Naquel papel branco, no que confluían todas as cores, houbo outro sí, un dos pioneiros en escribir, traducir e publicar literatura infantil e juvenil. Nun dos artigos da sección A ledicia de ler, manifesta a súa preocupación pola falta de libros para a infancia na nosa lingua. Fala dos prexuizos cara a esta literatura que non hai noutros países nos que os grandes escritores dedican parte da súa obra á xente miúda. Como consecuencia desta actitude escribe: en Galicia apenas temos produción propia, de xeito que os nenos e os seus educadores dispoñen dun número moi escaso de lecturas onde escoller. Aquí quixera determe brevemente para recoñecer a moito máis que a simbólica contribución de Casares á literatura infantil e juvenil. O contexto histórico no que foron publicados tanto o libro de relatos A Galiña Azul como o texto dramático As laranxas máis laranxas de todas as laranxas, igual que Os soños na gaiola de Manuel María, Polo mar van as sardiñas de Xoana Torres, O león e o paxaro rebelde de Bernardino Graña, Mar adiante de María Victoria Moreno, ou a segunda edición, por fin, en Galicia,
do libro fundacional Memorias dun neno labrego, é o que os fai se cadra máis valiosos. Son libros que abriron un camiño novo nese ermo poboado tan só de prexuizos. Sen deixar atrás as raíces, subiu no expreso da literatura para percorrer o mundo e universalizar a literatura tamén a infantil, desprendendo-a de localismos e didatismos. Tomando emprestadas palabras de Fernández del Riego, que lle dedicou a este académico que con 36 anos acadara méritos abondo para ingresar na institución, podo dicir que Casares realizou o mellor dos enxertos ao unir o seu enraizamento popular co novo, conseguindo así un feitío original. Del Riego, como unha premonición, engadiu: somente a mocidade de talento, a originalidade de boa lei, se salva da esmagadora tolvaneira do tempo. E vela aquí estamos, 40 anos despois, rendéndolle tan merecida homenaxe. Casares, sempre un paso por diante, sementando a flor que anima, cal principiño de Superior. Fuxiu da idea de que a finalidade dos libros infantís era tan só educar en valores e puxo atención na ironía, no humor, no absurdo, na metáfora, na hipérbole, é dicir, no valor literario. Os seus libros, para a xente miúda, pretenden ante todo o goce da lectura. Quizáis por iso as historias que viñeron despois lles arrincan tanto risos. Os valores levaos gravados a lume no ADN e abromaban de natural. A literatura a latexara carón da vida. Ese compromiso contaxoullo a Ana Cristina Ver, a moza sueca que coñeceu nun tren e cuxo momento daría para un delicioso relato de amor. Cristina non só aprendeu a falar galego, senón que se implica na causa despertar na infancia a conciencia de identidade e a finais dos 70 publica Dona Galicia, un relato que fala da importancia que tivo Galicia en tempos pasados, do prestixio da lingua, da literatura, en fin. Son moitas as homenaxes que o persoeiro está a recibir. Esta de hoxe é de xustiza, mas non é a única. Tal vez as máis fermosas, sexan esoutras que ateiradas de enxeño e empeño xorden espontáneas da rapazada e do profesorado de toda Galicia como sabedeiros amorodos onde regueiros. A pouco que naveguemos por esas novas tecnoloxías ás que Casares lles abriu axiña as portas, decatarémonos da magnitude e repercusión que a súa figura suscita no mundo do ensino. E non me refiro tan só ao magnífico e exhaustivo traballo do Instituto de Vigo que leva o seu nome ou aos centros de educación infantil e primaria de Xinzo ou de Nigrán, que se honran de levar tamén o nome de Carlos Casares. Os centros de ensino de toda Galicia son neste 2017 un fervedoiro de entusiasmo no que poñen música e voz aos seus poemas da maneira máis original que se pode imaginar. Representan as laranxas, fan teatro de moniquetes, curtametraxes, pintan de azul todas as galiñas do mundo, entrevistan aos seus achegados, descobren o seu inmenso legado e, sobre todo, len a súa obra. Pode haber honra maior para un escritor. En agosto, xusto polo San Bartolomeu, Carlos Casares cumpriría 76 anos, a saber o que podería ter feito nestes anos de ventos feridos para a fala. Castelao, no adro de sempre en Galiza, refírese aos homes que pasan pola vida predicando as excelencias dunha doctrina como as sementadores de teorías, cuxo máximo ideal é convertérense en estatuas de bronce ou de mármore tras a morte. Non se decatan, di, de que o verdadeiro heroísmo consiste en trocar os desexos en realidades. Non foi ese o caso de Carlos Casares. El, como o propio Castelao, soubo que no compromiso entran os actos máis que as palabras. Imagínoos xuntos, felices, fantasiando en que por fin atopamos un lugar baixo o sol para a lingua. Recuperamos a presenza do galego no ensino e foi asumido o plan xeral de normalización lingüística do galego por toda a sociedade, incluídos os poderes, con cabeza, corazón e feitos. Eu tamén fantasío. Figúraseme ver a Casares sentado quizáis nun sillón azul fronte ao mar de Nigrán ou á beira da Viña, consciente de que hoxe a nosa literatura infantil e juvenil voa por riba dos tellados do mundo sen complexos, escribindo para o futuro
a máis fermosa das historias infantís, xa non só polo compromiso co país, senón por pura emoción para Xulia Caro, a neta que non puido coñecer. Remato cuns versos do poema Amemos, que forma parte da triloxía Poemas de Lembranza, coa que gañou o terceiro premio das Festas Minervais de Compostela, no mesmo ano que comezou a celebración das letras galegas, nas que tanto se implicou. Amemos. Inda que a esperanza turre cara abaixo, a vencellarnos sempre contra nuncas, de campos en aire e corazóns parados. Eu só engado. Amemos, poñamos o corazón e a lingua a andar por un país con máis domingos no almanaque. Soñar é un dereito necesario. Gracias, Jaca Calderrey. Efectivamente, nos anos 80 marcan na literatura galega a aparición na literatura galega, digo que os anos 80 marcan a aparición dunha corrente nova que enriquece as nosas letras de xeito importante, que é sobre todo esa produción para os públicos máis novos, a literatura infantil e a literatura juvenil, representada nestas intervencións precisamente por Tina Casal de Rey, para salientar a condición de pioneiros de Casares vivos xunto con outros compañeros e compañeras naquelas datas. Ten agora a palabra o excelentísimo señor don Enrique Monteagudo, académico literario. Señores presidentes da Xunta de Galicia da Real Academia Galega, ilustres colegas da Academia, dignas autoridades, prezados familiares de don Carlos Casares Mourinho, veciñas e veciños de Xinto de Lima e Limia das Terras de Ourense, miñas donas e meus señores. É sabido que Carlos Casares foi un escritor polifacético, con incursións felicísimas dos principais xéneros da prosa literaria, pero o legado literario máis importante que deixa ás xeracións vindeiras é a súa obra narrativa, incluindo nela as valiosas achegas á literatura infantil, as que se acaba de referir a colega Tina Casal de Rey. A súa producción narrativa para adultos concrétase en 6 novelas e 2 libros de relatos, ademais de outros textos soltos. Sen desprezar as xoias que atesoran os seus relatos breves, a súa chega máis importante ás letras galegas e universais atópase nas súas novelas. O arco central da novelística casariana está constituída por un ciclo que ten como pórtico Xoguetes para un tempo prohibido e que se completa coa triloxía formada por Ilustrísima, Os mortos da Quelbrán e Deus sentado nun sillón azul. Ese arco central veu precedido por un espléndido linear formado por Vento Ferido, Cambio en 3, e foi seguido por un epílogo magnífico, O sol do verano. Por a súa parte, Os escuros sonhos de Clio representa unha deliciosa fuxida cara ao fantástico, un tanto excéntrica en relación á singladura literaria do noso autor. Na nosa locución imos centrar a atención dese arco central da narrativa de Carlos Casares. Despois da colección de relatos titulada Vento Ferido, que o viron a lume en 1967, fai agora 50 anos, se converteu no libro inaugural da súa trayectoria narrativa. Carlos Casares internouse no terreo da novela con Cambio en 3, publicada no 69. A súa seguinte entrega narrativa, Xoguetes para un tempo prohibido, apareceu en 1975. Xoguetes é unha novela testimonial, segundo a recoñece o seu autor. A obra está orientada a poñer en cuestión toda unha vida, que non é só miña, senón a moita xente, de xeito que pode considerarse unha novela autobiográfica dunha xeración inteira. En efecto, segundo confirma o seu colega, amigo, profesor Xavier Carro, esta novela, dito agora, é un relato fidelísimo do ambiente en que medraron e se educaron moitos dos seus lectores, rapaces crucificados polo temor ao inferno. Nesta ficción autobiográfica está crudamente plasmada toda a miseria dunha infancia vivida nos negros anos da posguerra e tamén a atormentada adolescencia do autor. A obra mergúllase despois no ambiente insumiso do estudantado universitario antifranquista dos anos 60, refuxiado nas catacumbas da clandestinidade para fuxir das gadoupas dun aparello represivo implacable. En palabras do xa citado Xavier Carro,
Atopamos nesta obra temas emotivos que logo serán recorrentes no seu universo novelesco, como son o autoritarismo, a intolerancia, a violencia, a amarga realidade dunha sociedade vixiada e reprimida polo franquismo. Segundo Casares, entre os xoguetes e Ilustrísima, que se publica no ano 80, produciuse unha inflexión. Ata a primeira novela citada, a súa experiencia vital constituía a materia prima da súa obra, mentres que a partir da segunda, cito a él, non forma parte da miña biografía. Por outra parte, está fora de dúbida que Ilustrísima, Os mortos daquel verán e Deus sentado no sillón azul forman unha triloxía concebida como tal polo autor. Lembremos as súas declaracións ao xornalista Tuxo Calvo. Nos mortos daquel verán quería seguir o ciclo que comezara con Ilustrísima de reflexión sobre o fanatismo, dogmatismo e a violencia. A miña idea era escribir 3 novelas alrededor dese tema, e a última estou agora con ela retomando o mundo intolerante da posguerra. Refírese, obviamente, a Deus sentado no sillón azul. Non obstante, o que imos tentar demostrar aquí é que, no fondo, a pesar de que existe esa fenda entre xoguetes autobiográfica e as outras 3 obras, a pesar desa fenda, digo, existe unha continuidade sustancial entre os xoguetes e a devandita triloxía. Por noso parecer, as novelas da triloxía Ilustrísima, Os mortos, Deus, constituen unha exploración por parte do autor do que puderamos chamar os antecedentes da situación de opresión que o narrador de xoguetes, isto é, o propio autor, dado o carácter claramente autobiográfico da obra, fora vítima durante as primeiras décadas da súa vida. Conforme a lectura que propoñemos, despois de recrear nesta obra a experiencia da ditadura, experiencia que levaba na súa propia, gravada na súa propia pel, con aquela triloxía, o autor propuxose novelar o que poderíamos denominar a genealoxía do franquismo. Noutras palabras, a triloxía trata de responder á pregunta: como chegamos aquí? Casares concibiu a súa triloxía como unha exploración literaria da historia de Galicia na primeira metade do século XX. Non obstante, tal exploración non responde á pretensión de despregar un fresco unitario e coherente dunha grandiosa historia total, senón o empeño, máis literario, de revelar os factores que frearan os progresos do país e que conduciran á tráxica experiencia da guerra civil e da ditadura. Por tanto, se estamos no certo, nestas obras non se trataría únicamente de denunciar en abstracto o dogmatismo, a intolerancia e a violencia. Estes males aparecen nas invencións de Casares, digamos o papel que xogaron na historia real de España e de Galicia ao longo das primeiras décadas do século XX, instancias tales como certos sectores da Igrexa Católica, algunhas partes do empresariado e tamén correntes intelectuais e forzas represivas. Se cadra, o que imos decir asombraría o propio autor, pero a súa triloxía parece mesmamente unha variación sobre a denuncia que Castelao plasmara no seu célebre escrito de 1938 sobre as 3 pragas que consideraba causantes da Guerra Civil Española, o que chamou militarismo, clericalismo e semifeudalismo, que outra vez chamou capitalismo semifeudal. Pero isto faise desde a perspectiva aberta da creación ficcional e coas ferramentas propias da literatura, a través dunha serie de sucesos, episodios e personaxes inventados que se presentan como exemplares e coa liberdade vedada ao historiador, pero lícita ao novelista, para mergullarse no fondo dos individuos por mor de escrutar os seus sentimentos, auscultar as súas ansias, revexer nas súas paixóns e pescudar os seus motivos. Ilustrísima, a primeira novela do ciclo, ambientada nos comezos do século XX, narra o conflito que estoupa nunha pequena cidade de provincias, obvio trasunto de Ourense, por causa da chegada dunha novidade cultural, o cinematógrafo. O foco da novela colócase sobre o estamento eclesiástico, deixando as forzas vivas da cidade, os títulos políticos e xornalísticos nun segundo plano. Os códigos do castillo catedralicio, encabezados polo electoral, consideran que o cinematógrafo é un invento diabólico que virá traer a desorde moral e minará a autoridade da Igrexa, polo que desatan unha feroz campaña para que o trebello do diaño sexa expulsado canto antes da cidade. Pero o protagonista da novela, o bispo, non está moi convencido disto e contempla o novo aparello con máis curiosidade que escándalo, ata o punto de que, nun dos episodios máis divertidos da obra,
dá en desplazarse para asistir el mesmo de incógnito a unha sesión daquele extraño espectáculo. Por tanto, o conflito desta novela ten un carácter basicamente cultural, pois ven provocado pola irrupción dunha nova modalidade de arte, o cine, propiciada por unha innovación tecnolóxica. Pero tamén é un conflito de poder. Vemos aquí retratado un sector do clero que, aferrado fanáticamente a unhas crenzas e a uns privilexios anacrónicos, rexeita unha innovación que o povo, en cambio, acolle cunha mestura de pasmo e de entusiasmo. Finalmente, é este sector reaccionario que acaba impoñéndose, provocando a violenta expulsión dos inocentes portadores da novidade, a familia Barbacherano. Pero se Ilustrísima é unha obra amenizada polo humor, en este sentido ten algo de comedia, a seguinte novela sitúanos nun escenario tráxico. O verán do título remite ao ominoso estilo de 1936 e os mortos, tamén do título, son os paseados polos esbirros dos golpistas. O asunto da novela consiste no esclarecemento da morte do boticario dunha pequena vila, trasunto desta vila mesma, Xinzo de Liña, que hoxe nos acolle, que aparece morto nun camiño nos arredores. A versión oficial é que a morte fora causada por un accidente, pero corre a voz de que se tratara dun asasinato cometido polos sicarios do propietario da fábrica que se adheriu ao golpe do 36. Nun alarde de destreza técnica, o autor construe o texto mediante unha serie de oficios que un funcionario judicial eleva a superioridade nos que se recollen os resultados dos interrogatorios a diversos veciños acerca deste suceso. O fío destes informes vanse evocando os antecedentes do caso, e así imos sabendo dos conflitos que se sucederon na vila ao longo dos anos breves, pero moi intensos, da República. Os mortos daquel plan é a novela máis social da triloxía, pois xira alrededor dun conflito laboral motivado polas pésimas condicións de salubridade en que os operarios da fábrica se ven forzados a traballar ante unha brutal reacción do patrón. Pero a complicidade do párroco co empresario introduce no conflito o elemento do fanatismo religioso do que acaba sendo vítima precisamente o boticario, personaxe que introduce nesta obra un tema moi querido polo autor, o coñecemento científico como aliado do progreso. Entre outros méritos desta soberbia criatura de Casares, non é o menor o de terse orientado á boga da narrativa sobre a memoria histórica cultivada despois con excelentes resultados por autores como o noso colega da Academia, don Manuel Rivas, que nos acompaña hoxe. E chegamos así a Deus sentado no sillón azul, que é para quen lles fala a obra cimeira do autor. O seu obxecto é a análise do papel dos intelectuais no advento do novo réxime, o pano de fondo das accións da guerrilla antifranquista e as represalias das Forzas Armadas. Se en Ilustrísima se deixa sentir o acento cómico e nos mortos predomina o tráxico, Deus sentado constitúe unha sección intensamente dramática. Nela volvemos de novo a Ourense, escenario de Ilustrísima, como para pechar o círculo da triloxía. Pero, ademais, reaparece con forza o elemento autobiográfico que fora tan potente en xoguetes, de xeito que a última novela da triloxía empata cronolóxicamente con esta, é dicir, cos tempos da infancia do propio Casares, anuando así a triloxía coa obra que lle serve de porte. Nun novo alarde de pericia narrativa, o autor desenrola o novelo de Deus sentado desde o punto de vista dunha muller que espreita a través da ventana a súa casa o seu veciño de fronte, un intelectual xa caducante, que antes da guerra fora un brillante profesor con quen ela mantivera un romance. O vaidoso escritor de antano converteuse, após do golpe de Estado, nun exaltado apoloxeta dos salvadores da patria e o gano rebaixou o seu papel de louvamiñeiro servil da dictadura. Pero a muller que esculca os seus movimentos non só o aborrece por isto, senón que o domina pola súa complicidade no xuicio trucado en que un mozo republicano fora condenado a morte. Ao longo da teoloxía, o discurso ideolóxico está expresado a través da experiencia vivida polos personaxes que son figuras humanas de carne e oso, non máscaras de ideas, evitando a presentación descarnada de calquera doutrina. Pero temos que contradecir o autor cando asevera que, por caso, en Ilustrísima, cito,
tiña moi claro que non quería facer unha novela ideolóxica, senón unha descripción dos feitos dos que se podía facer a interpretación que se quixese. Unha cousa é que as súas novelas non pretendan eleccionar o lector, obvio, e outra ben distinta é negar o seu carácter ideolóxico. A mensaxe das 4 obras que acabo de mencionar é moi evidente e dificilmente os seus lectores poderían soster unha interpretación delas moi distinta a que implícitamente os propios relatos ofrecen. Non obstante, con certeza, Casares refuga o maniqueísmo e procura non cargar demasiado as tintas recorrendo para isto o humor, que introduce un factor de distensión e do que adoito se serve para caricaturizar os distintos sectores representados, sen distinción, revolucionarios, progresistas, retardatarios. O personaxe ilustrísima que encarna a oposición ao clero regresivo é un bispo, non é un líder pensador, de xeito que o conflito se localiza dentro da propia igrexa. Pero conforme avanza a triloxía, aumenta a tensión, a polarización vai a máis e o humor acaba por evaporarse ata estar totalmente ausente de Deus sentado no sillón azul. Pero aínda nesta obra, a figura do protagonista que é abxecta aparece humanizada pola mirada que nola filtra, que é a dunha muller que estivo namorada dele e que rememora con punxente saudade episodios daquel bello amor. Xa que logo a caracterización destas obras como impugnacións do fanatismo ou dogmatismo e a violencia queda curta. Casares concebiu un ciclo histórico que arrinca da súa propia experiencia vital e se retrotrae ao comezo do século pasado, tentando identificar as ideoloxías e os sectores sociais concretos que supuxeron o progreso do país e que cunha actitude inflexible de defensa violenta dos seus injustos privilexios arrastraron o país a catástrofe. Foron aquel sector do clero dogmático e da prensa reaccionaria que fomentaron o fanatismo e combateron con saña a renovación cultural e o progreso científico. Foi aquela porción do empresariado avaricioso que se enriqueceu explotando despiadadamente os traballadores sen preocuparse da mellora das súas condicións de vida e de traballo. Foron aquelas greas de intelectuais irresponsables que alimentaron a fogueira do fanatismo, exaltaron a violencia e aplaudiron o totalitarismo. Foi o exército ao servizo dos vellos poderes que non dubidou en esmagar o seu propio povo, desataron a guerra civil e implantaron a despótica dictadura. O noso autor desprega as súas teses sobre a nosa historia recente coa súa característica finura, dun xeito sutil, conciso e matizado, evitando os espaventos e as grandilocuencias, pero cunha contundencia de fondo absolutamente demoledora. E así era aquel gran narrador de inteligencia preclara, pensamento reflexivo e serena expresión, apaixonado pola literatura, erudito na historia, amante das artes e das ciencias, firme defensor da liberdade, namorado da súa terra, sempre leal ao seu povo e fiel á súa lingua. E permítame rematar a miña locución tecendo un homenaxe ao amigo, a quen tanto quixen, a quen tanto debo, en forma de imaginario epígrafe para unha inexistente compilación das súas obras completas. Cunha chiscadera de complicidade literaria no sentido do humor, vai redactado este epígrafe inicial para unhas inexistentes obras completas nun arremedo do galego antigo que a é tan inexistado. E así remato comezando. Aquí comezan os artigos moi enxeñosos e garridos e os ensaios sutis e ben parados, os escritos brandidos e perfeitos, os fermosos e placenteiros libros, os relatos deleitables a maravilla e saborosos de ler e ouvir, e as novelas fabulosas de infinitas dimensões que fixo e ordenou no seu tempo o ilustre letrado, discreto varón e senlleiro escritor, mestre que foi nas sublimes artes da imprensa e das belas artes Carlos Casares Mourinho, o cal, polo seu nobre corazón e o seu ánimo xentil, polo seu vasto talento, recto entendemento e grande escudo, pola gracia infusa que a natura me deitou, foi esmalte e prez, e luz e espello, e galardón e coroa de todos os editores, letraferidos e narradores que ata hoxe foron na terra de Galicia que é tanto honrou. Do que damos fe en a vila de Xinzo da Limia en que ele foi criado 17 días andados do mes de maio do ano do Señor de 2017, Día das Letras Galegas a ele dedicado.
profesor Enrique Monteagudo, que editou Luz, unha chistadera de afecto e de humor alrededor da obra da magnífica obra literaria de Carlos Casares. Ten agora a palabra o profesor Don Xesús Alonso Monteagudo. Ilustre e moi querida familia de Don Carlos Casares de Boudreiro, seus irmáns, os seus fillos e a netiña que neste momento está ausente, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, miñas donas e meus señores. Leva por título a miña intervención Carlos Casares, 23 versos de 1967 e unhas lacónicas frases contemporáneas do seu diario. Que Carlos Casares foi un escritor polifacético é algo que os letraferidos do país saben ben. Que a novelística de Carlos Casares constitúe un capítulo importantísimo da narrativa galega de todos os tempos xa é un lugar común. Que Carlos Casares protagonizou o mellor columnismo literario en lingua galega da segunda metade do século XX, hai tempo que é un tópico indiscutible. Que Carlos Casares veu ao mundo para ser escritor e que, como tal, se realizou dun xeito consciente e autofruitivo é unha realidade que xa perciben os rapaces do bacharelato de certa intuición literaria. E que Carlos Casares foi o mellor contacontos nos faladoiros tabernarios de Galicia, é materia que non tardará en estudarse nas mellores cátedras de oratoria doméstica das máis vanguardistas facultades de letras de Europa e América. Son consciente, ao facer esta afirmación, de que non teño noticia de que existan grabacións fonográficas dos parladoiros caseiros do señor Marcos da Portela de Monteporreiro nos aforos de Pontevedra. Labrego foi xornaleiro nas terras dos pais do padre Sarmiento, quen o admirou moito por ser agudo, experto, de natural vivo e de xenio festivo. Morreu en 1756 sin saber que era un precursor de Carlos Casares. Hai outras facetas na multifacecia do noso homenaxeado, algunhas de notable entidade, a de crítico literario sui generis, a de biógrafo, a de memorialista, a de conferenciante suasorio sen acordes tribunicios e a de fecundo epistológrafo, xénero este aínda non explorado pola erudición oficial. Noutros ámbitos, habería que citar os seus anos de profesor de literatura, un profesor máis centrado en facer lectores de textos literarios que en crear eruditos. Sería injusto omitir o seu labor de traductor ao galego de páxinas moi ilustres, e mesmo me atrevo a afirmar que Carlos Casares fixo breves e atinadas incursións no eido da teoloxía, dito sexa con todo o respeto diante do teólogo hispano máis importante e esperanzador do noso tempo, don Andrés Torres Queiruga, a quen Casares lle prologou un libro de densas cavilacións filosóficas e teolóxicas. Sen dúbida existe algunha outra faceta digna de mención na biografía intelectual dunha personalidade tan rica como a de Carlos Casares, pero eu hoxe, et nun, vou referirme a un xénero literario que Casares cultivou con estimable decoro e certo éxito público nos seus anos mozos, nomeadamente entre 1963 e 1968, a poesía. Cultivouna non sen entusiasmo, e desde os 21 anos atopamos poemas seus en publicacións serias,
non poucos inscribibles no que naquel tempo se chamaba poesía comprometida. Algún destes textos foron poemas de encarga, como o panexírico A bibliofilia patriótica de Fermín Penzol, encargado por Ramón Piñeiro en 1963, ou o poema de Emerxencia para Antonio Machado, que eu lle encarguei e publiquei no ano 1966. Estou plenamente convencido de que sería moi útil recoller os poemas dispersos de Casares anteriores a 1968, non todos comprometidos. E tamén sería moi útil que algún Arcadio López Casanova comentase esa pequena colectánea. Mais o certo é que desde 1967, o ano de vento ferido, Casares intúe que o seu territorio literario é o do relato, o da narración. Por si fose pouco, algo antes, xa o alentara neste sentido Ramón Piñeiro, mentor do noso escritor, non só en mesteres literarios. En carta de maio de 1965, extrañamente escrita en castelán, Piñeiro profetizara: todos estamos convencidos de que estás llamado a ser un gran renovador de nuestra novelística. O poema que hoxe me convoca aquí diante de todos vostedes foi escrito no mes de outubro de 1967 e consta de 23 versos. É unha elexía suscitada por alguén que, coa súa morte, manca fondamente o corazón do poeta. Hoxe amanecín un pouco máis pobre, mancado de ti, e sinto unha dor de buraco fondo no teu sitio. Versos 1 a 5. Quen morreu non é a amada, ou a nai, ou a irmá, ou un gran amigo. Era alguén moi admirado, ás veces venerado, porque levaba na frente unha estrela e na cerna cívica do seu espírito o mapa entrañable das máis fermosas esperanzas. Era alguén que non morreu, morreu, mataron. Ao fin, están tranquilos, arrincaronte de nós, abriron unha ferida máis na nosa fame, onde era o teu corazón un pan redondo para a nosa libertade. Versos 6 a 11. Por iso, o poeta mancado, doído, continúa: agora o mundo coxea do teu lado, sangra de ti, fixéronse máis pequenas as razóns do amor, e non hai quen escape a esta pobreza, compañeiro, irmão, que perdemos todos, claror desta mañá recén fuxida. Versos 12 a 18. Nun mundo que é máis pequeno e máis pobre, o poeta, nos 5 versos finais, formula ou tatexa a súa orfandade e o seu desacougo ante un porvir sin o protagonista do poema. Non sei como pensarte, como che dar dimensión do que se foi, encher de futuro a túa ausencia, Ernesto, compañeiro, irmão que nos mataron. Titúlase este singular epicedio a Ernesto Che Guevara, como vostedes sospeitaban desde o primeiro verso, e como confirmaron o oíren no penúltimo, o vocativo Ernesto, nome do guerrilleiro argentino-cubano abatido en Bolivia na mañá do 9 de outubro de 1967. Nos últimos meses dese ano, hai medio século, centos de poetas hispanos e non hispanos versificaron en moi distintas linguas o seu pranto polo Che en elexías conmovidas, algunhas antolóxicas. Non todos os poetas que o choraron estaban de cheo nas coordenadas ideolóxicas de Ernesto Guevara, pero todos eles, sin excepción, admiraban aspectos non irrelevantes da súa personalidade cívica, nomeadamente aqueles que non lo amosaban como unha especie de Don Quixote do século XX loitando contra os muíños gigantes do imperio, o imperio por antonomasia naqueles anos da guerra do Vietnam. O mesmo Ernesto Che Guevara transmítenos nunha ocasión esta idea de si mesmo. Foi nunha carta aos seus pais, escrita pouco antes do éxodo revolucionario a Bolivia. Queridos padres, de nuevo mis talones
sobre el costillar del Rocinante. Convén saber que as musas galegas foron convocadas pola morte do Che e temos noticia certa de que se escribiron entre 1967 e 1973 15 cantos elexíacos en idioma galego de autores de moi distinta condición política. Reparemos por orde alfabética nos nomes: Eliseu Alonso, Manuel Álvarez Torneiro, Carlos Casares, Alfredo Conde, Xavier Costa Clavel, Celso Emilio Ferreiro, Salvador García Bolaño, Manuel Dueiro Rey, Manuel María, Xosé Luis Méndez Ferrín, Xosé Neira Vilas, Uxío Nodoneira, Manuel Rodríguez López, Farruco Sesco Novás e un fistor anónimo hoxe xa descifrado. Ideolóxicamente son musas bastante distintas. Distaba do marxismo Eliseu Alonso, pero eran marxistizantes Celso Emilio Neira Vilas. Boa parte destes escritores, marxianos ou non, proclamábanse guevaristas e tres dos autores militaban en Galicia no Partido Comunista: o anónimo Manuel Dueiro Rey e Alfredo Conde, daquela militante moi entusiasta. Non relatarei, señoras e señores, como boa parte destes poemas, incluído o de Casares, chegaron a Cuba en 1969 para seren editados honorablemente, pois en España a autoridade competente non autorizou a súa publicación en 1968. A autoridade competente, como moitos de vostedes lembrarán, era o ministro de Información, Manuel Fraga Iribarne. Hai neste elenco de nomes algúns poemas ocasionais, pero non escaseamos que transcenden a ocasión. É o caso do titulado A túa luz contra as pedras, que finaliza dun xeito algo semellante ao de Carlos Casares. Compañeiro, irmán e compañeiro, tenso a miña palabra e disparoa á busca da túa luz contra as pedras. Son versos do poeta Salvador García Bolaño, autor que 5 meses antes traducira do catalán ao galego 20 poemas do cantautor valenciano Raimón. Sabido é que colaborou nesta traducción Carlos Casares. Agora ben, Casares, o cantor de Ernesto Che Guevara, é só un admirador da súa enerxía cívica e do seu espírito solidario cos humildes e menesterosos da sociedade, palabras estas, humildes e menesterosos, que xa figuraban no programa político militar de Don Quixote. Impónse aquí debruzármonos sobre o epistolario Carlos Casares Ramón Piñeiro. Nunha carta do 6 de maio do 65, o estudante de 23 anos comunica ao sabio pensador compostelán que está fascinado polo marxismo. Esta é a palabra, fascinación. Informado Ramón Piñeiro de que aquele inquedo rapaz está engalelado polo ideario marxista, trata de disuadilo epistolarmente. Cruzanse cartas nas que Casares vai matizando a súa posición, en realidade a dun home religioso que se propón conxugar o cristianismo post-conciliar co socialismo marxista, conxugación que daquela xa tiña un certo predicamento intelectual en España, sobre todo en Cataluña. Nunha das cartas, Casares confesa a Piñeiro o seu contrariado pero respetuosísimo contradictor. Por unha banda, sedúceme a praxis do marxismo, pero pola outra non me podo liberar da miña formación cristiana. Feita esta declaración, Carlos Casares fais esta pregunta: eu son cristiano ou máis ben supersticioso? No verán dese ano, o 1965, Casares vive unha experiencia que conviría a investigar a fondo. Vive na parroquia da Xironda do concello ourensán de Cualedro, na compañía dun sacerdote catalán, o padre Totosaus, un caso claro de cristián comprometido coa causa socialista. Con el viña, ademais dun xitano, unha moza natural daquela parroquia que fora criada de servir en Barcelona e que logo, coa axuda do sacerdote marxista, chegara a mestra nacional.
Casares bastantes anos despois construiu para Tucho Calvo este relato. Viñan coñecer o pobo dela, que era a Xironda. Eu vin arrastrado e fomos todos pasar uns días ali, unhas xornadas extraordinarias, porque este home era cristián e marxista, e explicaba tamén. Tivemos grandes conversas naquela aldea, que era un lugar moi propicio para abordar eses temas, un sitio dunha extrema pobreza. Estou falando do comezo dos 60. A situación ali era espantosa. A casa desta rapaz, que era onde dormíamos, era unha peza de chan de terra na que se vía pola noite o traveso das paredes e das tellas, e o pobo en xeral era moi pobre. Este home era o contrario de Piñeiro, falaba moi arrebatado e era moi emotivo. Nesta viaxe comecei a sentir unha gran curiosidade por o marxismo. Debo aclarar que neste texto Casares recorda con pouca precisión. O seu interese polo marxismo é anterior, polo menos nun ano. En carta a Piñeiro de agosto de 1964, a primeira carta sobre o tema, faille saber que acaba de ler un libro dun pensador marxista inglés, Bernard, que o iluminou, tanto que aínda afirmando a súa condición religiosa, pensa que o marxismo, como doutrina práctica, pode redimir os nosos campesinos. Hai outra imprecisión na conversa con Tucho Calvo. O padre Totosaus non o coñeceu en Xinzo no verán de 1965, senón en Barcelona en xaneiro dese ano. Acheganos o dato o propio Piñeiro nunha carta do 21 de febreiro dese ano. Alegrome de que aproveitaras a ocasión para falar co padre Totosaus. É un home ben interesante, e que el che presentase outros amigos. Piñeiro, que era a comprensión case ilimitada, estimaba aquel sacerdote que, sen deixar de selo, abrazara o evanxeo marxista do que tamén era un apóstolo. Xa aquí non podo deixar de lembrar e de citar unhas palabras do profesor de filosofía Manuel Rodríguez Álvarez, que en 1991 retratou a Ramón Piñeiro con estas palabras: Don Ramón posuía ese poder e, malia as críticas e os insultos, atraeu ao seu alrededor máis xente dispar que ningún outro, e segue a facelo ainda hoxe, vivindo no recordo. Ramón Piñeiro tiña ese poder porque falaba case todos os idiomas do espírito. Quen dominaba tantas linguas estaba en condicións de comprender a teoría e a praxe do padre Totosaus, a quen consideraba un home ben interesante. Pola mesma razón, Ramón Piñeiro, políglota antes que filósofo, entendeu as inquedanzas revolucionarias de Carlos Casares e non tardou moito en disuadilo. Piñeiro era un disuasor respetuoso, cordial, pero temible. Xa en 1935 ou 36 desconvencera a Ángel Fole dos seus efluvios comunistas. O noso políglota faloulle a Casares tamén no seu idioma, quizáis no seu peculiar dialecto. O que me propuxen nesta locución, infelizmente moi esquemática, é debruçarme sobre un período da biografía de Carlos Casares, un Carlos Casares moi pouco coñecido, autor de textos como os citados, sorprendentes para non poucos eruditos. Hai moitos máis, un tan epatante para o seu mentor como este: non admito ninguna clase de capitalismo ou neocapitalismo. Estou seguro de que o cristianismo somente se poderá realizar por medio do socialismo. Dito isto, engadía, a Iglesia comeza a pensar outro tanto. Ten a sospeita case a evidencia de que nestas datas Carlos Casares non só conversaba moito en Xinzo con Antonio Rodríguez González, bibliotecario e profesor de matemáticas na Academia, senón que a él lle debe as primeiras incitacións como lector de libros e traballos marxistas. Casares, en escritos seus, ten falado con moita admiración deste profesor e bibliotecario, aínda que en ningún ten indicado que foi el quen o orientou nun principio como lector deste tipo de textos. Cabe sospeitar
que chegou tamén a certas lecturas marxistas da man de Camilo de Dios, o heroico guerrilleiro de Santiago. Abordei un Casares que vai de 1964 a 1967 ou 68, incursión que proba que a literatura galega naqueles anos, lonxe de ser unha literatura escrita dentro da eira do trigo á sombra do vello campanario parroquial, estaba aberta, pese ao franquismo, a voces e temas presentes en literaturas menos provinciais. Aberta incluso ao marxismo e escritores como Teilhard de Chardin, que sólidos no seu cristianismo enriquecían os clásicos do socialismo científico. Pero esta alocución puxo o acento inicialmente nun poema de Carlos Casares, que é un canto conmovido e conmovedor á épica e ao ideario revolucionario do Che. Tamén é un alegato contra o poder que non o errincou. Non debo omitir aquí as observacións que Casares fixo no seu diario desde o 10 de outubro de 1967, que é o día no que aquel rapaz bate cunha terrible noticia: o exército boliviano matara ao Che. Escoiten, señoras e señores, os apuntamentos daquele estudante consternado. 10 martes. El ejército boliviano asegura haber matado al Che. 11 miércoles. La prensa publica fotos del que dicen ser el Che muerto. 12 jueves. No creo que sea el Che el guerrillero muerto en Bolivia. Existen demasiadas contradicciones. Viernes 11. Cada vez me parece más evidente que lo del Che es un asunto asqueroso de la CIA y el ejército boliviano. Sábado 14. Estoy convencido. El Che no ha muerto. Es un alivio. Domingo 15. Hoy hablará Fidel. Temor. ¿Anunciará la muerte del Che? Si fuera así, habrá que rendirse a la evidencia. 16, lunes. Fidel habló. El Che ha muerto. Limiteime, miñas donas e meus señores, a transcribir as lacónicas observacións redactadas en castelán dun diario que ten un valor extraordinario. Outra faceta do escritor Carlos Casares. En realidade, as 7 secuencias son un monólogo dramático que finaliza para o monologuista en traxedia. El Che. Sen quererlo, Carlos Casares íspese neste relato e escribe unha peciña de teatro, unha microtraxedia a que só lle falta unha grave música de fondo. Carlos Casares, aquel mozo novo, romántico e quixotesco, concentra o seu drama persoal e cósmico en 4 palabras moi breves, en 5 sílabas, nun pentasílabe. El Che ha muerto. Tivemos a oportunidade de escoitar 3 alocucións distintas, complementarias, que abordan distintas facianas dese poliedro, tal vez explicado esta imagen que é Carlos Casares. Por unha banda, o Carlos Casares centrado na construcción de públicos novos, de lectores e lectoras novos, de autor de materiais para rapaciños e para rapacinias, nesa descoberta maravillosa que foi a literatura, que é a literatura para os máis novos, e por outra banda, ese Casares constructor dunha obra literaria narrativa poderosa a través das súas novelas, que analizou o profesor Monteagudo, e logo esta dimensión de Carlos Casares, completamente erudidosa, desde a edición do profesor Alonso Montero, tanto desde a perspectiva da poesía, que non se aborda nunca, poucas veces, cando se trata da obra de Casares, e como esa mocidade entusiasta alrededor da figura do Che e do marxismo, que é produto tamén dunha época, dunha xeración. Por tanto, presentamos aquí uns aspectos complementarios dun personaxe que dá moito máis.
Eu non me vou extinguir agora porque xa imos moi apurados de tempo e agora a continuación imos o señor Altán nos vai conducir a inauguración de unha placa dedicada á figura de Carlos Casares e despois teremos ese acto cívico, ese acto social, popular na plaza onde nos indica tamén a estar presente o presidente da Xunta que tan xenerosamente nos acompaña. O que se quixera é deixar arriba da mesa dous aspectos de Carlos que sin querer desenvolverlos ni tampouco el facer aquí unha locución que prolongaría a intervención desta sesión plenaria extraordinaria. Por unha banda, a dimensión como xestor cultural, a dimensión como editor, que era unha maneira de organizar o coñecemento para difundilo, e a súa dedicación a Editorial Galaxia desde o ano 1986 hasta o seu falecemento como director da Editorial Galaxia, como autor moito antes, e como director da revista Ideal hasta o ano 2002, que foi o ano do seu falecemento, e como cidadán, como un home comprometido co seu país e co seu tempo. E esta é unha dimensión de Carlos Casares que eu quería deixar en riba da mesa e se cada haberá ocasión de falar despois no plazo que toque falar. A súa dimensión como home comprometido cas institucións, ca construcción dun país que necesita dunhas institucións sólidas, generosas, creíbles, capaces de concitar a aceptación social, porque un país é un proxecto de futuro, e os esteos, os alicerces dese proxecto de futuro son as súas institucións. Carlos non traballou dende a etiqueta de partido, pero sí traballou con un compromiso por Galicia, pola lingua, pola cultura, pola identidade política tamén do noso país a través de institucións como a Real Academia Galega, que por 36 anos, o Consello de Cultura Galega, que presidiu ata o seu falecemento, a propia editorial a que fixen referencia e outros moitos lugares onde tivo ocasión de pular, incluído o Parlamento de Galicia, onde desenvolveu unha actividade importante sempre alrededor da lingua e da cultura. Creo que, ademais, según se anunciaba outro día o presidente do Parlamento, a intención de publicar as intervencións parlamentarias de Carlos Casares, que será tamén unha achega máis a esa dimensión rica dun personaxe que nos honra hoxe ca súa memoria. Por tanto, eu hoxe cerro aquí a intervención desta sesión extraordinaria un capítulo que non quero deixar pasar porque é de justiza e de ser ben nacidos e agradecidos, que son os agradecementos. Primeiro, as persoas que, ou despois as persoas que están aquí, se se quere, primeiro a familia de Carlos Casares, que nos acompaña, incluída a súa netiña que entra e sai da manda a súa nai, a neta Xulia, que a Cristina e a Carlos non te gustaría ver aquí hoxe. Logo a Fundación Carlos Casares e ao Concello de Xinzo, en particular o seu alcalde, que nos acompaña por as facilidades para a organización deste acto. Foi desde o primeiro momento fomos acollidos con toda a generosidade, con todo o entusiasmo. Alcalde, moitas gracias, porque además creo que hasta nos foi observado alguna sorpresa para despois, pero xa fora do acto académico. Moitas gracias, alcalde, moitas gracias a corporación toda, porque non é só o seu alcalde, son tamén todos os grupos políticos que participan neste acto. E moitas grazas especialmente, teño que decirlo, a presencia do presidente da Xunta, que nos acompaña, Alberto Núñez Feijóo, porque todos os anos está connosco neste acto, é unha maneira de reafirmar e de comprometerse con algo que no ano 1963 era un acto académico, era un acto moi limitado, a pesar de que houve tamén unha dimensión social naquela Compostela da procesión cívica dende o Salón Noble de Fonseca ata a Estatua da Rosalía na Alameda de Santiago, pero que hoxe que aquilo que foi un acto de minorías, inevitablemente, hoxe, afortunadamente, é unha explosión social. É un fenómeno social o Día das Letras en todo o país que xa non é o Día das Letras, nin siquiera é a Semana das Letras, nin o mes das letras. É unha actividade e un movimento cívico de implicación que eu teño que decir de confesar agora, dado que estou prácticamente estreando na miña condición de presidente da Real Academia Galega, pois eu nunca tive conciencia, ou polo menos nunca tive información polo miúdo
de tantas actividades, de tantas iniciativas as que nos chaman, que nos convocan, que nos piden, si non a presencia física, porque non é posible, a pesar de que os académicos, pues, todos, incluídos os correspondentes, pues, participan onde poden, e a veces multiplicámonos milagrosamente, como onte, por exemplo, sino a cantidad de asociacións culturais, empresas, concellos, particulares, colexios, familias, incluído pues, a taberna de turno que pon na porta un letrero dicindo "Ose os viños", que é un viño de onte, "Ose os viños desta casa van a honra de memoria de Carlos Casares o día das Luces Galegas". Foi unha taberna universal. O cual, bueno, pois, verdad, é un feito que fala da sociedade civil e fala das posibilidades que temos se somos capaces de encontrar as cousas que nos unen, non as cousas legítimas, por falando, que nos separan. Gracias, por tanto, a todos os presentes e ao presidente do Parlamento que nos acompaña, a Conselleira de Cultura e Educación. Teño unha chuleta porque se non vou me esquecer, e ainda así vou me esquecer. O presidente do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, ao fiscal xefe de Galicia, ao reitor da Universidade de Coruña, ao representante das universidades de Vigo, de Santiago de Compostela, ao presidente da Real Academia de Belas Artes, da Real Academia de Ciencias, aos voceiros dos grupos parlamentarios do Partido Popular e do Grupo Socialista, ao representante da asociación que ven da outra bandeira do Atlántico, que nos envían os amigos da Galicia Exterior, da Academia das Letras Argentinas, a amigas, amigos, e sinto que se cada esquecín algo. Gracias aos compañeros de corporación que participan unha vez máis nestas iniciativas, e agora, levantada a sesión, imos proceder a esa inauguración da plaza dedicada a memoria de Carlos Casares na Praza Carlos Casares. Moitas gracias pola presencia dos asistentes, grazas aos que estiveron na praza asistindo a este acto a través da pantalla, porque aquí non puderon estar, non pudemos abrir a máis o espazo. O alcalde de a corporación fixo un esforzo grande de alcalde a arrancar a os concelleiros, espero que ningún deles se sinta ofendido. Moitas grazas a todo Sinfo por apoiarnos na súa casa. Moitas gracias.